Cando se empezou a reconstruir? Xa hai 9 meses dende que esta casa de Garabelo, na parroquia chantadina de Mariz, ardera case por completo. Un curtocircuito dunha manta eléctrica puido ser a causa deste incendio aínda por esclarecer. O lume provocou entón cuantiosos danos materiais, aínda que afortunadamente ningún ferido, xa que cando comezou a arder a casa estaba baleira. Cheguei aquí cando cheguei a 6 da tarde, empezaba a arder. Non tuvo máis que ver como ardía e aguantarme, como dicía aquel, vexo matar a miña mãe e non lle podo valer. E este igual, pasoume igual. Xente que non había case naide, casta non era mala. Que lle vamos a fazer? E levouse todo, non? Todo. A boa nova é que hai 2 días que comezaron coa reconstrucción desta casa na que Norberto e a súa muller residían ata o día do sinistro. O proceso será longo. Porque son 60.000 euros que costa isto. E despois compra a roupa, compra as camas, compra os armarios. Hai unha pila de cousas que... Para axudar a este veciño de Mariz, o Concello abrira unha conta hai tempo coa intención de recadar diñeiro para reconstruir a casa. Os cartos reunidos polo de agora rondan os 3.000 euros, unha cifra bastante pequena tendo en conta que só arranxar o tellado ten un custo que se achega aos 16.000. Pero Norberto é consciente de que son tempos difíciles. Si para a xente que quere axudar non pode. Hai que reconocerlo tamén, E eu vexo porque eu conozco moita xente que as pasan as estreitas, aunque che parece que non pasan as estreitas. Eu, digo claramente, que non tiño ningún problema, gracias a Dios, porque se tiño, mentras tiña a pensión que tiño, que non me saquen, porque según vamos, non sei que farán, eu se non fora este non tiña ningún problema. Para aqueles que queiran contribuir, poderán o facer acudindo á Caixa Rural da Vila Chantadina.